Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Ola, que tal, como están? Abrimos un día máis o faladoiro nunha xornada de reaccións a sentenza do Tribunal Constitucional que anula a declaración soberanista de Cataluña, ainda que recoñece o dereito a decidir do povo catalán se esa consulta se fai dentro do marco legal, do marco constitucional. Oxe, PSC, PP Ciutadans pedíanlle a Artur Mas que cambie o rumbo, pero xa dixo o presidente que seguirá adiante co proceso que está en marcha. Houve sesión de control o goberno catalán, tamén sesión de control o goberno galego aquí no Parlamento. Dicía o presidente da Xunta en resposta ás preguntas da oposición que Galicia está mellor que hai un ano e peor do que vai estar dentro dun ano. Feijó pedía tamén a oposición que non faga lecturas apocalípticas da situación da comunidade despois de que a vicevoceira de Ague, Yolanda Díaz, falara da desnutrición infantil en Galicia dun informe de Cáritas que di que hai un 20% de nenos en situación de pobreza. Todo isto nunha xornada de novas revelacións eh, sobre os papéis da operación Pokémon. Levantabase onte unha nova parte do segredo de sumario e hoxe hai unha morea de informacións xornalísticas en relación a diferentes persoas relacionadas con, con esta trama, o alcalde de Lugo, López Orozco, López Orozco, o exalcalde de Ourense, Francisco González Ou, a voceira do PP de Gap, Paula Prado, como saben, exconcelleira aquí en Compostela. Estos son os temas e deles falamos cos nosos convidados de hoxe, os xornalistas, xos Antonio Perozo, que tal? Perozo, benvido. Moi Carla Reyes, Que tal Carla? Elvira tamén. E o empresario Rafa Cuiña, que tal Rafa? Tal, Benvido. Gracias. Bueno, pois pues empezamos, se vos parece polo máis próximo, polo que nos contan os papéis da operación Pokémon, é tanta a información que aparece tantos os pinchazos, tantas as escoitas, eh, tanto que imos coñecendo datos de datas, de, de, de conversas, de, de presuntos enchufismos, de, de, favores que se piden e que se fan, bueno, é tanta información que é complicado realmente falar dela, creo que tamén para os cidadáns entender non todo este estes milleiros e milleiros de folios en relación ca operación eh, Pokémon. Entre as cousas que se publican hoxe, eh, pues destacan as información sobre Paula Prado, a voceira do Partido Popular de Galicia, ex Aquí en Santiago. Oxe, deputada no Parlamento Galego, como aforada que pois, non está imputada nesta causa. As conversas das que se fala hoxe nos medios de comunicación reflicten que eh inflou facturas, non sei se poñerio presuntamente ou non. No, o, o recoñece la mesa. Bueno. De, de momento por ti, como che te teño cariño, yo di creo presuntamente. creo que que, yo creo sí. que, bueno, sí, que pues, se impone la presunción. Engadímolo, a ver eh, bueno, falan tamén de presunto trato de favor a empresas amigas e de presuntos enchufismos. Bueno, hoxe a BNG pedían, eh, pedían a súa dimisión, e se lle preguntaba tamén, por suposto, o alcalde de Santiago, dicía Ángel Currás, o que ven dicindo xa pois, nas últimas semanas e nos últimos meses. É prematuro falar de todo isto, porque aí hai, hai partes desta documentación que permanecen baixo o segredo de sumarios Coitamos a Ángel Currás, logo comentamos a mesa. Todavía non está a totalidade do sumario aberto, eh, a declaración de, de doña Paula Prado pues, pois, eh, sigue en secreto e, por tanto, me parece que sería prematuro, como sempre dixen, referido tamén a outras persoas, que sería prematuro facer un análisis eh, de todo isto. En calquer caso, ela tamén, eu creo que poderá eh, bueno, pues, pois, decir algo respecto poderá dicir algo respecto a Pablo Prado, Ainda non o fixo, pero os venres ten moitas veces a roda de prensa o que supoño que, que lle preguntarán se efectivamente comparece ante os medios. Bueno, é efectivamente prematuro, como di Currás, hai que manter pues, pois, a prudencia ata que se coñeza toda a documentación que está no, no sumario ou ven o caso pedir a dimisión de Paula Prado. A ver, a vos que pensades? Bueno, eu xa, sabes, ver, pero, xa sabes que sempre dice que en todo ese tipo de cosas que eh, Unha vez que sean condenados en ese momento hay que pedir la división eh incluso os imputados eu sempre defendín que estar imputado no significa estar condenados que pasa que esto da Pokémon eu al principio da Pokémon sempre decía, bueno o sea hay que ser un poco serio a la hora de de bautizar una, un caso ¿no? Pero claro, es que está muy bien bautizado esto porque esto ya parece un una serie de dibujos animados Sí, a ver de alguien que pense os álbumes e os nomes das operacións por, porque, operación, porque Eh, vamos, é unha cosa absolutamente eh, divertida, en algún caso, porque son enredos de dimes e diretes, de conversacións de uns e outros, de cousas pouco probadas de momento, que, que, que a cuestión, que haberá que probar, que fulano, tal, porque o, o caso de Paula Prado, que parece ser que é a mesma din, eh, presuntamente din, que, que engordou unha factura en 3.000 euros para beneficiar a un a un colega, a un amigo e que le xente bien e todo este tipo de cosas, eh o bueno, o que se ponen a mirar currículums para ver que como asustar o que van a pedir en función dos currículums e eh, todo este tipo de, de de enredos, eh o grave de todo isto es que eh, eh a política está dando unha terrible sensación de que todo é un chanchullo, un enredo permanente e que o que a xestión real, a xestión real da política municipal ou da política eh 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 con con mayúsculas é unha cuestión moi seria e que en a meirante parte dos casos se trata con moita, con moita seriedade e que claro, un alcalde, un concelleiro e tal, ás veces atiende a un ciudadano que para colmo leva o teléfono encendido para gravarche pues, e que vai, a súa bonomía pois que lle vai decir bueno, pois pues, vou ver se a ver, se aquí en el agua en el no sé que, eso é es unha cosa que todos coñecemos e que todos sabemos que tal que está bien, eh... que está mal, non sei deberemos entrar, o que pasa é que a súa da, da, da vida pública e con este rollo dos, dos pinchazos chegou xa a uns extremos que realmente estamos chegando al, al, al marxen de que haxa cuestión en esos 120 tomos, non sei cuántos tomos son de que haxa cuestión que realmente son punibles e que ao mellor algún momento acaban sendo condenadas al marxen de eso, todo o que estamos mirando e todo o que estamos vendo, realmente a gran maioría é un verdadeiro sainete que a min en la miran de parte dos casos, cada vez que as leo me produce eh, hilaridade Non sei sé se si concordades co que apunta Perozo estas cousas eh, divertidas pero que mellor non teñen efectivamente logo transcendencia sí. penal lo, lo, A mí me parece, me parece que lo triste é es que nos puedan hacer reír ¿no? eh, eso me parece preocupante ¿no? eh, a ver mmm, lo que me preocupa sobre todo é es que tú hablabas deste de enorme sumario, creo que son 18.000 novos folios, los mm -hmm. que hai ahora abiertos en este momento y aún quedan todavía uh -huh. partes que son que están que están cerradas. Entre es la declaración de Paula Prado ante la Suiza, por Efectivamente, ejemplo, ¿no? efectivamente. Y la de y la de Conde Roa también. ¿no? Bueno, la última, Es ¿no? muy curioso que no estén. ¿Por qué siguen guardadas esas dos declaraciones? Eh, a eso más o menos iba. Quiero decir... Yo le pediría a la justicia que separara un poco lo que pueden ser realmente delitos. Eh, de lo que pueden ser comportamientos moralmente reprobables y lo que pueden ser puros chascarrillos, ¿no? Porque quiero decir, sacar las frases de contexto a veces. De fulano es tal y fulano es cual. Yo pediría que realmente alguien que levante la mano el primero que no ha hablado, que no ha dicho, hasta de su madre o de su padre, le odio morir. O sea, cualquier cualquier tontería. ¿no? Por lo tanto, creo que hay que hacer separar, separar aguas. y, y, y no se puede meter todo en el mismo saco. ¿no? Eh, entiendo que la gente puede ser condenada por delitos. no puede ...puede ser condenada ni por chascarrillos que no vienen a cuento... ...ni por frases sacadas de contexto... ...ni por adjetivos verbales que se han Joder, utilizado. Supongo que sí, pero entonces Pregunta, que pregunte, se impute. De... Entonces que se impute y se acuse. Pero ¿De quiero de... decir, en este es que, momento estamos hablando... ...de la de, portavoz de, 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 de que y que yo sepa no está imputada. Entonces, vamos a ver, yo lo que espero es que la jueza actúe. Claro, es que no. se la imputa, al estar, eh, a ser parlamentaria... Eh, creo que ya Bueno, pero quiero decir, el hecho de que esté, o sea el forada, Lugo. no significa nada más que, no, sí que hay otra. Sí, sí, significa solamente, no, no significa que está fuera, que está para fuera del, de la, de, no, o sea, de la de caso, acción de la justicia. Está simple, simplemente lo sí. que quiere decir es que pasa a otra, a otra, a otro no, nivel. Es decir, pero, pasa a otro SWIFT, eh, pero nada más. E nada menos. nada decir, menos sí, porque o suiz quereta amarrada precisamente en la instrucción deste de caso e se va a unha estancia superior, deixa de ter porque hai unha forada. Eu creo que ten todas as papeletas. Ver, el hecho de ser aforado non implica en absoluto que, sí, eh, que escaparse que es da justicia. No, Tenemos pero, caso no, no, de si Pepe Blanco. Explicando, explicando, se, me permites, estoy explicando aos nosos espectadores probablemente por que non está, en función do que se coñece Paula Prado imputada. se a señora Paula Prado é imputada ou ser aforada, O caso pasa ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Entón, en este tipo de casos os suices non dilatan esa posible situación porque queren amarrar o resto de procedimento. e por eso non, pero eu creo que... Pero, pues, todo podría, toda apunta toda apunta que sería sí, ¿no? facerse unha unha peza separada. Una pieza separada, E sí, entón esa peza separada ir a outra instancia e non pasaría nada. O que pasa que te eh, por próximo que estou que, que se parecía un caso de de debuxos animados, a min párese un probablemente de manga japonés por los sí, o avismos, sea, claro, sí, ese no tipo de abusos, de de enredo que era unha famosa serie británica tamén, ainda que a min porque todo o que estamos escoitando e parecendo parece ser máis a temática de matalobos, no. Entón pois es é un dos casos máis sangrantes, eu sempre digo que a que a cidade máis fermosa que hai en para mí no mundo que Compostela, sobre todo o seu casco bello que este todos os días nos medios de comunicación. Pois pues, pues, polo escándalo ya, de, de, de tras entrarán escándalo, no, 22. Escan... Claro, no, no, <laughs> sino, cando cando viñan eh, no século XV dende logo que non, estou no. falando de últimamente, evidentemente. <laughs> no. Levamos de, de, de dous anos para aquí que só se fala deste de tema, de entradas <laughs> sí, da policía, insisto, nos soldados insisto, de, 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 de sí. que requisan información en vez de falarse do o que están que falar. Bueno, no, aquí postero, eh, ¿no? en outras cidades tamén, non? Eu vou a Ourense tamén teñen, insisto, yo insisto, yo insisto. en que evidentemente el clima que impera es un clima negativo, de mala imagen, de mala imagen para los políticos, de mala imagen para el ayuntamiento. Pero eh, insisto en que la justicia tiene que ser, tiene que ser más rápida y sobre todo tiene que ser más. clara e máis definida Pero en súa actuación. Con, vamos a ver, eu que ah, sempre Eu es estou vendo conversaciones que están sí. n, n, eh, transcritas a, uh -huh. en la prensa. Estamos falando que a última, a última apertura son de, su, de, parte Dígame de sumario usted, son si 18.000 no. <laughs> 18 novos folios. Sí. a Pero bueno, eso no no es un por... delito que haya 18.000 novos cosas. folios. A justicia ten primeros os medios, cada vez menos, para poder facer ben o seu traballo. E segundo os seus procedimentos de investigación. E, lóxicamente, eu prefiro que a investigación eu prefiro que se xa rápida, pero Que estén todos elementos suficientemente claros. esto que siempre no, hay que digo hay no, hay... que ser rápido. No, hay... hay... Quiero decir, la gente en la de... calle, el problema la es que de... la, de... la, la, gente, de... dos, la gente, dos minutos, en la, calle. la gente en la calle lo que está juzgando, a lo mejor, y la imagen que se está construyendo en la cabeza está formada por piezas de un puzzle que no necesariamente son delitos, es decir, son chascarrillos. Entonces, yo lo que le pido a la justicia es que delimite claramente. Aquella chamas chascarrillo por eso... de no, bueno, yo, por exemplo, sí, unha conversación saber, telefónica a lo mejor que que non supone necesariamente un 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 delito, de unha que se ve que hai mala relación sí, entre os membros dun goberno, no, Que bueno, tampouco o sea, supón que... ningún delito, evidentemente, de né? ¿no? perdona, de conversacións eh, de persoas que están imputadas, eh, eh, creo que tráfico ver, de influencias, pero, et Rafa, no, no, eu estou de acordo con Carla eh con Carla Candoín e bueno, van, eu dixen tamén antes que eu creo que habería en esos 18.000 fol 18, folios, folios e nos os 200.000, non sei sé cuántos mil anteriores Eu coido que é eh, punible, punible ao mellor non hai ni un 5%. Pero en base é a que, decir, en base, a que, en base que... a que as cousas das que se falan son cousas que moralmente poden estar mal, pero non son delitos non son delito e lo vamos a, a saber e lo vamos a saber quando claro, eso, eso lo sabremos quando eh? hai unha acusación y entonces, firme e então e que en usentarme aquí está a decir que son 5% son, ¿Qué ha son posibles delitos son 95 pero ¿no? que bueno, no son tan atrevido son que pasou operación estou que a lo mellor é é imputada pasó? dentro pasó? de un tempo estás facendo unha ficción con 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 operación campeón eu xa non volvin saber máis nada desta historia xa A que lo que e todas as evidencias da evidencia, gasolinera. Quanto tempo hablamos no sé qué, de la entrega de dinero en la gasolinera? O sea, y ¿y ese tema foi archivado. archivado, non pasou nada, non había nada, non había probas, o tipo tiña o diñeiro, o tipo tiña o diñeiro. o tema en... de de Pepe Blanco en concreto. Si, si, vamos, ese, caso ese en concreto, en sí. caso, Non queda, es que non que algun operación campeón que en nada. Non ah. sé, el dorrivo non sabemos que defenden aquí o señor Blanco, por cierto. que eu de sigo dicendo sempre o mesmo. no me que que haxa realmente unha evidencia e que sexa real e que acia provas, que a la a que se condenatorias entón condenaremos. En mentras tanto eu no condeno, a eu no a ninguém. Pero vamos ver. Eh que pasou con el Dorribo? Que pasou con todos los demais? Que pasó pasou con todo eso? Eh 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 Desapareceu do mapa, perdón, mediaticamente, pero sigue acusado, o procedemento, o, procedimiento o procedimiento bien, seguía, pero cuánto tiempo llevamos con este esto? Caso, con esto de la operación campeón, este vamos, vamos aquí a ver. Aquí en esto de la operación pero campeón. No desviz, falemos de Compostela. No, no, no falemos de Compostela, edad, estábamos, no, estábamos, claro, estamos, estamos, estamos falando de Compostela. Falemos de Compostela. Bueno, el gobierno del Partido Popular en Compostela eh con Gerardo el Partido Socialista. Hay un imputado también del Partido Socialista. Hay un imputado socialista por algo que dixo non sei quen de non sei quanto. É no, de no, momento no. non hai ninguna prova. E, ja, claro, <laughs> bueno, esta estamos no mesmo Hai alguén que telefónicamente din que non sei quen lle deu non sei quen a ese, a ese concelleiro. Bueno, más, ¿eh? alguna bueno, cousa máis. Eh, lo, bueno, lo que, que ti queira. De momento é <laughs> un dixome dixome. De momento é un dixome dixome. E por un dixome dixome ese, ese concelleiro está imputado. E en este caso, que parece ser que é la propia voz de la de la de la de la de la, de la eh, portavoz del Partido Popular, que en é la misma, segundo la que infló facturas como no convén por razóns jurídicas, eh imputarla non está imputada. Es decir, eh, es que eh, todo isto eh, é eh, a nivel es, político, es, bueno, que era pregunta claro, que tamén os facía o a nivel político. para, para mí, a nivel ah, político, político máis que eu sempre dicen, e disen moitas veces en esta mesa. No un punto de vista eh procesal evidente que imputación a imputación é garantía, pero dende un punto de vista político é diferente. Para min unha señora, chámese, xa non digo Paula Prado, chámese xe, que di claramente que eh determinada empresa que se lle dan concesións, a cambio fai un regal os de o sabruto que dixo e despois que recoñeza en conversacións telefónicas que está cometendo delitos de inflar facturas, eu creo que políticamente, e máis sendo voceira do Partido Popular, non pode seguir un minuto máis. Pero que sales, como diga Carla Reis, a esa rúa e a xente, é que eu non concibo que un só cidadán non este de acordo co que estou dicindo, porque son conversas clarísimamente sobre sí, actuacións eh, presuntamente delictivas. Outra cousa de é o Ruse, pero que este grafa. caso é tan tan concreto, sí. tan concreto, é que esta señora a min, como membro, digamos, de un partido de oposición, o Partido Popular, incluso pode me interesar que siga no tempo esta señora, porque é unha vergoña que pode desgastar tal pero como cidadán galego, eu sí, creo que non pode mira. seguir en ese posto un minuto máis. Totalmente aí eh, en, en termos políticos, aí en termos políticos é outra cuestión, é dicir, en termos políticos. Estou diferenciando, estou diferenciando. En termos políticos, si ti é eh, Estás recoñecendo que cometiches un delito? Claro. Eu creo que eu creo que ten que cesar. O sea, ten que decir, eu un marcho de bueno, aquí. Oye, teñen que decir no supo, pues estamos es porto, mismo, ¿no? pero é es que estamos falando de supuestos absolutamente distintos, jurídicos e políticos. Por e eso fixen a ti, eh, diferenciación, eh, diferenciación. ¿no? Claro, claro, pero eu que digo é que se si a ti te imputan e ti non recoñeces o delito, que son que é diferente, eu creo que mientras non te condenen, non tes por que dimitir. Pero es que esta señora Hombre, en este caso, si quiere, está si abrir, abrimos ese debate. No, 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 no. Miña en, en este caso es radical en este caso. En este caso, esta señora no, yo, es que reconoce un delito. No, yo es yo francamente es, a ver, que, Carla, es que creo que. El traje a medida está bien para, para las modistas y para la alta costura, ¿no? Pero me parece que para la para la política no es recomendable hacer trajes a medida para cada quien y que cada quien dimita o no dimita en caso de que reconoce o no que reconoce. No, Vamos no, a ver. Así no, funciona. Eh, Yo, francamente Aquí creo... Aquí funciona que dimiten ou son cesados se si non son ninguén no partido ou siguen mantendo cargos e, si, por exemplo, son eh, afillados políticos do señor Romay de Caría, que é o que estamos vendo en todo este proceso. Todos que son afillados do señor Romay de do Partido Popular siguen os seus cargos e defenden bueno, a súa presión teoría, de elección. Esa é es unha teoría no, no que... No, sé sé, que fa... Rafa Cuña. No perdón, <laughs> perdón, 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 <laughs> no Fago un sé. esquema de persoas imputadas que deixaron o seu cargo, incluídos alcaldes, e poño do outro lado os seus padriños políticos, Es en un, es a en ver, un gano, la, dimisión, Rafa, la dimisión, en primer lugar, es una potestad personal de cada quien y la puede ejercer o no ejercer cuando lo bueno, estime pues, conveniente. Pues ahora, desde el punto de vista que a nosotros nos incumbe, que es creo lo que, habría que lo que habría que regular de alguna manera, y es lo que yo creo que la ciudadanía pide a todos los partidos políticos, no solamente a uno, sino que a todos, es que se regulen las condiciones de esa dimisión. Es decir, de ahí de la manera no que, que tiempo, se regulen ¿sí? las condiciones en las que se reciben o no se reciben regalos, se aceptan o no se aceptan comidas, pues de la misma manera que se regule en ese código ético o en una ley, yo creo que sería mejor ir directamente a la norma legislativa eh, que se regule los casos de dimisión. Ahora bien. Eh, la mera imputación pues que la propia justicia, las jueces, los jueces lo dicen, la imputación no significa nada más que una, una imputación No, no, no es significa... una garantía jurídica y garantía además, jurídica. y la, y Eso, la claro. prueba más reciente que tenemos es la del exministro Pepe Blanco quiero decir que, bueno, yo estoy viendo aquí titulares de la prensa de hace tres años, del 2011 cuando fue el tema de la gasolinera de Guitiriz y si hacemos memoria un poquito de memoria, muy reciente los titulares eran draconianos es decir, este hombre no vuelve a levantar cabeza en su vida. El juez ha archivado la causa, este señor va a ser elegido. diputado en Estrasburgo e aquí no ha pasado absolutamente nada. Sin embargo, las conversaciones y algunos de los elementos siguen estando ahí. Entonces, Bueno, eso Entonces, es que no pasou nada, eu creo que remataron coa súa carreira política, por así dicilo. punto Tivo si hay... eh, que xirar moitos cidadáns rematar hai quen ao mellor perdón, probablemente perdón. teria sido candidato a Xunta es, sí. de Galicia, non Hai xente que di por aí que o mellor hai determinados pactos de estado para que determinadas persoas eh dixen de estar en condicións desde un punto de vista penal nas que están e eh, ata aí, como se pode dicir, ata aí podo ler é, no, a... tamén, eu digo no, presuntamente e eh, ata aí estou dicindo que hai, estou dicindo o que <rugos> estou dicindo eh, e non estou dicindo <rugos> o que non estou dicindo <rugos> vale, sabes que ás veces diante das cámaras podes dicir cousas e outras veces non debes dicir cousas Ah, no, no sé se si bueno. te habrán Después entendido de, de, ¿eh? que Eu creo que no se me <laughs> <si risa> eu, eu, eu creo que eu creo que se me perfectamente, perfectamente. A ver, <risa> todos <risa> con brevidade eh, que temos publicidade, no, no, unha no, reflexión máis moi breve. Eu a breve. reflexión que fago sigo facendo sobre este tema, vamos, eu creo que no caso de Paula Prado, se ela realmente recoñece o delito, pois mañán teña que coller na esa roda de prensa de los Viernes Milagros, ou xese. Ose, Eh, bueno, na esa roda de prensa de decir, "Señores, mi acta de diputada aí está a disposición do partido e y mi portavocía eh, pues también claro. eh, pero hay una no cosa muy, no sé, mira, muy si realmente eh, esa vez. presunta tal sí. pero sigo insistiendo no de siempre es decir en sí. este caso es un reconocimiento por parte de la no eh, en esa grabación o en esa presunta grabación hai unha cousa moi interesante no que dixo... Dice... O mellor non se recoñece nesa grabación, que tamén hai algún caso de algún imputado, eh? Mira, eu sempre digo que estou nas antípodas da, da señora Esperanza Aguirre, dun punto de vista ideolóxico, pero quero dicir que hai unha cuestión a que eu concordo moito co que diela, que di que hai que regular esa figura, como ben decía Carla, por exemplo, coa figura da suspensión no cargo mentre es dude o procedimento. É sí. que unha vez que ese procedimento remate, se ti es declarado inocente, pois pues volves ao teu posto. Eu aí estou totalmente A min esa reforma, reforma si sí me parecería ben. A min esa me sempre estamos coa historia, decir, sí. sus... está mentre de suizo estaba usted suspendido no cargo de ese inocente, esa... de volves, se non dimite. esa esa se ser... se... me una... no esperanza Aguirre, sempre me dándome algunha sorpresa. pero pero cuidado que digo, parece me ben, non. Esperanza Aguirre eso sacou agora a colación. Aí hai xa xa si, pero que isto é unha historia que se ven que se ven comentando desde tiempo de, no, la, de la Madrid, cuando la Madrid existe, fue, por ejemplo, existe en Portugal. Este, sí, no, este pero mismo, esta, Portugal, esta ¿no? historia cuando la Madrid, eh, eh, presidente de Castilla León, eh, fue Demetrio Madrid. Madrid. Siempre que se cita en estos de Demetrio Madrid morre un pasariño No, no, pero bueno, Se recurre Demetrio, a. Demetrio no, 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 es que quiero decir Empezar que, ejemplo, que sí. cuando sucedió, cuando sucedió con Demetrio de Madrid que dimitió y luego fue declarado inocente, en aquel momento se empezó a decir esto no debe volver a suceder y se debería de regular. que ti deixas de estar ...en activo políticamente y en el momento que es declarado inocente vuelves a tu cargo Carla conversación con respecto a lo que ambos acabáis de decir acerca de la eventual dimisión de paula Prado a mí lo que me llama la atención es que habléis eh, de ese reconocimiento de, de esa famosa factura quiero decir las conversaciones por ejemplo del alcalde imputadísimo además no un, imputado una vez sino que imputado varias veces del alcalde de lugo y esa conversación telefónica esa conversación telefónica esa escucha en la que reconoce que le está ofreciendo a un señor seis meses de contrato que además está muy bien porque no hay que pasar oposiciones ni nada, hay que entra directamente. Ex policía, un ex local. Carla digo, a ver más amable. querida Carla Reis, hay, perdón, querida Carla Reis, hay aquí menos no hay escucho, de un mes. no, es que, no escucho petición de, de Perdona, de, querida Carla Reis, sí, en bueno, menos de un mes diante de ti eu pedille a Orozco a dimisión, falo bueno, pues con eh, él eh, en directo, ¿es ¿eh? ¿Sí o non? Pues, eh, pues eh, quiero decir eh, que por eso eh, digo, vamos a ver, eh eh es que yo lo que yo lo que insisto Es, Vuelvo a, a Carla, lo que decía al principio, creo que los trajes a medida no son buenos en política. No, Carla, es que no estamos ofreciendo trajes a medida, pero eh, eh, el señor Orozco teori, teóricamente le ofrece que puede haber un trabajo para él, pero ¿ese trabajo se, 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 se ejecutó? No, ese señor no entró a trabajar. Ah, no, y el no, señor no, no, Adrián no. Varela también no, renunció no, a la, a sí, la, a la defensa bien, que le iban a pagar. Por lo tanto, por tanto, no hagamos no, trajes a cuando no, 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 Adrián Varela, ainda que. Re, ainda él que, renunció a la posibilidad sí, de que le pagaran la sí, defensa. Sí, pero el problema no es que él renunciara posteriormente, el problema es que lo aprobó a Comisión de Gobierno. que é unha cuestión. Claro, é porque poder... había un informe no, no, jurídico no, favorable. Como era favorable. A, a marido dunha, dunha Tambén, do Consel, non, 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 toca moitas veces, pero hoxe non Así que vamos facer unha pausa, se vos <laughs> parece pequeniña A volta falamos, pois pegamos un repaso Acontecido hoxe na sesión de control O goberno no Parlamento Falamos tamén da situación en Cataluña